Benvidos a todos e a todas a Cinefilia. A semana pasada celebrouse a Xociviga en Carballiño. Con Cinefilia fomos ata alí. A ver que tal. Este ano seguimos apostando polo formato que comezamos o ano pasado, renovando a Xociviga como Festival Internacional de Curtametraxes. Non podemos ter un xeito máis especial de comezar o noso festival, ademais aquí na Vila do Carballiño, que é estreando a curtametraxe de Silvia Cachafeiro, As maus da pulpeira. Tiñan mala vida. Graciñas, que teña bo día. Buenos días, canto vas levar hoxe logo? O fermón é dentro, non é? Sí, adentro. O viño poño que non. Bueno, Mira, a ver se lle vale. Vale, ya sigue, cocido. Unha curtametraxe que se rodou o ano pasado aquí na Vila, ademais contando con actores e actrices locais e ademais profesionais do mundo pulpo, non? Que é algo tan vencellado aquí a nosa vila. Despois, ao longo da semana, imos ter proxeccións ás 5:30, 7 ás 8:30, xoves, venres e sábado, e traemos pezas de 22 nacionalidades, 32 pezas a competición, pois, bueno, de altísimo nivel, curtas que estiveron no Festival de Cannes, no Festival de Toronto, no Festival de Berlín, e ademais temos a sorte de poder contar aquí con 17 estreas en Galicia e con 4 estreas en España, ou seja que a primeira vez que se vexan moitas destas grandes películas vai a ser aquí na Vila do Carballiño. Pois si, hoxe se estrea As maus da pulpeira, a miña curta. A verdade é que é un honor estar neste festi, primeiro porque está no Carballiño, que é onde se rodou e de onde son as pulpeiras, entón que mellor que facer unha estrela mundial aquí. E despois tamén porque o festival ten unha trayectoria increíble e un nivel de competición bueno, espectacular, non? Entón, bueno, poder estar rodeada de proxectos de compañeiros con tantísimo nivel, claro, é un placer, é un placer. A distribución das maus da pulpeira acaba de empezar. Empezamos en setembro a enviar a algún festival e tal. Estes son dos primeiros que, digamos, que temos en época, e o primeiro no que queríamos estar. Entón, agora, despois de Xociviga, pues, presentouse a outros festivales que entendo a nivel internacional, que entendo que, bueno, pues, nos próximos meses sabremos se nos collen, se non, a onde va o proxecto, pero evidentemente para nós é moi ilusionante pensar que a obra vai estar en moitos lugares porque tamén se fixo coa idea de dar a coñecer o mundo das pulpeiras. Entón, bueno, pues, canto máis lonxe chegue, máis xente o vexa, pois millor, non? Máis interesante. Hoxe, despois do pase da curta, despois da estrea, imos ter un coloquio bueno, onde van a estar os actores, membros do equipo, bueno, onde o público vai ter a oportunidade de preguntar polos procesos, pola historia, pola creación. Entón, bueno, sinto que vai ser moi especial poder compartir tamén esa parte que normalmente un non pode compartir dun filme co público, non? Entón, bueno, moi guai, moi feliz. Sí, a aposta do ano pasado o que deu a relucir un pouco é que foi un acerto, non? Que foi un acerto cambiar este formato, renovar, intentar achegarnos pois a novos públicos e de novas maneiras, non? De outros enfoques. Ao final a Xociviga leva moitos anos mudando, moitos anos perdéndose, e o darlle unha identidade clara e propia e ter unha vía pola que traballar e seguir en liña recta cunha folla de ruta, pois notase moito tanto no propio festival como na resposta do público, que é moito máis positiva. Festivais como Xociviga son super necesarios porque son festivais de curtametraxes e creo que tamén ten que haber un lugar para isto, non solo para curtametraxes. Hai moitísimo nivel, como xa dixen antes, neste festival, e en xeral, o sea, as curtas poden ser pezas de arte espectaculares, non ten que ser sempre unha longa ou unha serie o que a xente ve, non? Isto tamén é un formato, é un formato breve, o que tamén hoxe que non hai tanto tempo, pois ter a oportunidade de ver formatos breves pois é tamén moi interesante. Pero en concreto o Xociviga, que ten 40 e pico anos de historia como a festival, e que agora o retomaron, o sea, o colleron uns chavales novos de aquí do Carballiño,
ha dado unha volta increíble de calidade e un sitio onde un quere estar, non? Co seu proxecto, é moi atractivo estar aquí. A nosa idea é continuar con este formato que está funcionando, cada ano imos facendo pequenas melloras do que vamos analizando, ademais o que máis nos gusta prácticamente do noso festival é que integramos o voto do público, entón os espectadores poden participar de xeito activo, entón desa maneira podemos ter un pouco unha noción de como o público recibe a nosa programación. O ano pasado foi moi positiva, a media global foi de aproximadamente un 7,8, todas as pezas tiveron notas superiores ao 6, a maioría rondaron o 8 alto, entón, bueno, foi un absoluto éxito. Nada, convidamos a todo o público da provincia de Ourense a que nos siga nas nosas redes sociais, na nosa web, Xociviga, xociviga.com, @xociviga, para, bueno, enterarse un pouco da nosa programación, das nosas actividades que intentamos facer ao longo do ano máis aló da semana do festival e das ediciones futuras que, como xa estamos vendo nesta segunda edición, van medrando e medrando cada vez máis. Voltamos aquí ao plató de Finefilia. Hoxe temos o gran prazer de ter conosco o director de fotografía, Alberto Branco. Que tal? Benvido a Finefilia. Que tal? Moi bo día, Simone. Moitas grazas por convidarme a Cinefilia, que para min, bueno, xa é un programa referente, porque non paro de visitar a vosa web, non? Para ver pois interesantes entrevistas de compañeiras e compañeiros que fan cinema aquí en Galiza. Pois o que intentamos de facer, dar visibilidade a todos os profesionais do cinema galego, non só, ademais, a directores, actores, actrices, tamén a directores de fotografía, script e outras profesións que estou de acordo, porque me parece moi interesante a vosa proposta, porque o cinema penso que é unha comunidade, non? Non ten que ser colectivo. Non ten que ser piramidal, ten que ser transversal e todos somos parte dunha obra, non? Sí, sí, é cierto, é así. Ti traballaches con directores e directoras en proxectos moi diferentes entre eles, tanto de cine de ficción como en cine de non ficción. Traballas habitualmente con Alfonso Zarauza, pero tamén con Margarita Ledo, traballaches con Anxos Fasán, con César Soutos, entre outros. Cal é o teu enfoque a hora de traballar nun novo proxecto? Como é o teu traballo nese caso? Como elixes de traballar nun proxecto ou noutro? Fálanos un pouco desta fase primixenia, digamos. Sí, esta parte máis embrionaria, que é cando alguén te chama para facer un filme, eu me monto a miña estrutura mental de como levala adiante e teño unha liña de traballo. Non teño un pensamento propio, que creo que é o axeitado, aínda que despois é vivo e totalmente volátil no momento que traballo con unha directora e un director e hai que meterse na súa obra, non? Porque a obra sempre é de quen a escribe e de quen a dirixe. Entón, non somos simplemente o noso oficio, que é a dirección de fotografía ou a fotografía cinematográfica, como máis me gusta a min chamala, porque penso que a dirección non somos directores de nada, nin directoras de nada, somos fotógrafos cinematográficos, é dicir, facemos fotografía en movimento, con imaxes en movimento, non? Rebobinando e retomando, esta estrutura que eu me marco, sobre todo porque fago esta liña de traballo porque teño moita sorte que me chama para traballar sempre faime partícipe da súa creación dende a escrita. Entonces vou recibindo como distintas versións de guión, non todas e todos os directores, pero a gran maioría cos que traballo así vou recibindo distintas versións de guión e unha vez que leo esas versións de guión, pois podo participar na reestructuración das secuencias, non? Podo como dar as miñas ideas sobre o que eu sinto sobre esa linguaxe escrita, que posteriormente será unha linguaxe audiovisual, e entón é unha forma moi amable
y muy interesante de entrar en esas partes tan embrionarias da creación dunha película. Es conectar coa sensibilidade dun director ou dunha directora a raíz da primeira escritura, no, digamos, dunha película. Personalmente axúdame moito para meterme na cabeza desa directora ou dese director e saber como quere filmar a súa película. E como despois nós, no traballo en conxunto, podemos traducir a linguaxe escrita en linguaxe audiovisual a través de texturas, contrastes, cor, ausencia de cor, bueno, todos os parámetros que utilizamos as directoras e os directores de fotografía, toda a narrativa da imaxe, non? Esta narrativa da imaxe é moi importante saber, por exemplo, nunha ficción, vamos falar de ficción, os personaxes principais se está contando, digamos, un fragmento da vida deses personaxes principais e como se atopan psicolóxicamente. Pero tamén, para min, como director de fotografía, é moi importante saber de onde veñen, cal é o seu background e hacia onde van ir. Eu sempre, nos previos, nas conversas ca creadora, co cineasta ou coa cineasta, sempre intento saber esas persoas en que momento están da súa vida, de onde veñen, pero a onde van tamén, aínda que non este escrito no guión. Porque eso a min dame moitas ideas de como traballar a nivel composición, a nivel óptico, con que distancias focais ópticas e como traballar a luz con eses personaxes. ¿No? Como adxetivar a luz. Sí, sí. A mí me gusta, pues el protagonista de tal película, podríamos iluminarlo de esta forma y traballar con esta distancia focal, porque queremos crear unha sensación. Tamén técnicamente, que o público de cinefilia tamén é bastante técnico. Sí. Bueno, por escapar un pouco da técnica e ser un pouco máis concepto, non? Pero sí, se queres integramos a parte técnica tamén. E realmente, por eso, isto é o meu enfoque con respecto ás películas. No, con respecto á xente que me chama para traballar, no? As directoras e directores que me chaman para traballar con eles ou con elas. Sentiríame bastante incómodo, que non pasaría nada, seguro que buscaríamos, atoparíamos o tempo, que me chamaran cando o proxecto xa está moi avanzado e a piques de rodarse e hai que entrar. Entraríamos e buscaríamos a solución, pero sí me gusta moito traballar os previos, xa dende a escritura de guión hasta o momento de filmar. É que cando cheguemos a filmar, digamos que sexa un pouco máis como un trámite, que todo o que queremos conseguir este falado previamente e este cotexado, porque é importante non sentirnos como ter un ego mal levado, non sei se me explico, es decir, non estar presentes en las películas. Traballar en favor da película, en xeral, sempre. O fin é a película. Claro. Que a película quede o mellor posible, o fin non é o noso ego. Entonces é moi importante que sempre te metas na cabeza de quen vai dirixir a película e saber o que quere conseguir. E iso é un traballo moi de fondo e de moita investigación e de moita conversación entre o director e o director de fotografía. En o caso, por exemplo, de Alfonso Zarauza, que é un director co cal traballas habitualmente, traballaches en películas diferentes, no? Los Fenómenos, Once, Malencolía. No caso de Encallados, eu creo que é unha das películas que creo que os espectadores se recordarán, por suposto, ese branco e negro, no? Desta película. Foi unha decisión mutua? Como se traballou en ese sentido? Sí, foi unha decisión de Alfonso Zarauza, do director. A concepción desta película é moi curiosa porque fais esta película que al final ten unha repercusión moi mediática a nivel social, porque o produtor dos Fenómenos, que en ese momento estábamos preparando os Fenómenos, ten que xustificar unha axuda pública.
e atópase que non ten película para xustificar esa axuda pública. Entón, fai unha proposta a Alfonso Zarauza de que temos que filmar unha peli pequena, austera, rápida para xustificar esta axuda. E hai a Alfonso Zarauza moi áxil cos seus guionistas, fan unha peli moi, para entendernos, moi Jarmus ou moi Kaurismäki, non? Pero cunha narrativa moi de cine dentro do cine, de retroalimentación, porque ven desta idea de un produtor que ten que xustificar a unha axuda pública que recibe, pero estamos metidos noutra película, non? E aí eso entra nunha especie tamén como de caos interno para o director, neste caso, non? De decir, hostia, pero como agora xa estou preparando miña nova peli e teño que facer unha polo medio, es decir, como facer un break, aí unha pausa, e nos procesos de creación eso é bastante, bueno, traumático, non? Entón, esta película, Alfonso Zarauza ten moi claro que o branco e negro e o fotoquímico, porque está rodada en 16 milímetros, a nivel discursivo é estetizante e tamén, bueno, é a base do cinema, non? Antes de que existira a cor, e xa nesa época se estaba empezando a traballar en cinematografía digital, pero el decide que ten que ser en negativo, porque cree que eses dos parámetros formais van enriquecer a película porque estamos falando de cine dentro do cine. E no caso de César Souto tamén, que foi outra película diferente nese caso, fostes a gravar en Estados Unidos, como foi aí o teu traballo? Porque aí hai movimentos de cámara, plano secuencias, así, que tamén con Margarita Ledo traballas moito, no? Sobre o plano secuencia, e Once tamén, foi outra película de Alfonso onde traballou moito plano secuencia. Ti te sintes normalmente máis cómodo traballando nese sentido ou indiferente? En xeral, como foi o traballo, por exemplo, tamén con César Souto? Vale. Con respecto ao traballo con César Souto en A Foreign Zone, para mí é un proxecto que me chega a través do seu director, de César, e a súa proposta é totalmente a antítese do que estou facendo normalmente, unha cousa que personalmente en un principio deu así como un pouco de pánico escénico, pero posteriormente disfruteina moitísimo. Primeiro, era unha peli de non ficción, un documental creativo, non? E hai unha escala en toda a película que é todo o contrario que estaba facendo normalmente, que ao facer ficción, lóxicamente, as actrices e actores teñen que ter moita importancia, as interpretacións, pero neste caso a escala era as persoas, a humanidade, saían en escala moi pequena con respecto ao screen, a composición, e a paisaxe urbana tiña moito peso. E a primeira vez que me enfrento a traballar en Estados Unidos, coa súa luz invernal, a facer, digamos, paisaxe urbana das dimensións de New York ou de Hartford, que é a capital de Connecticut. Como podes entender, eu como galego tiña esas estruturas de construcción nada integradas. E a maiores, o que comentabas, hai eses travelings tan longos que son descriptivos dos suburbs, neste caso de clase alta, na capital de Hartford, non? En concreto, con estes travelings, hasta chegar a, digamos, a conseguir o concepto que queríamos transmitir, viaxamos 3 veces a Estados Unidos. Foi unha rodaxe que rodamos en 3 fases diferentes. Na última fase, na última viaxe, cando conseguimos transmitir o que queríamos con eses travelings. Antes de conseguilo, é unha peli que vai sobre o poeta Wallace Stevens, un poeta que de principios do século XX estadounidenses, con moita repercusión internacional. Queríamos que eses travelings transmitían que Wallace Stevens viña do pasado e estaba vendo o presente. Pero non queríamos eso. Queríamos que foran travelings descriptivos, digamos, desde un punto de vista socioeconómico. Sí.
E eso, despois de moito errar, conseguímolo por varios motivos. Primeiro, o Travelers facíase desde unha furgoneta, entón era clave a velocidade combinada cos fotogramas por segundo. É dicir, a furgoneta como que iba super lenta, quen iba conducindo tiña que ser moi fino, e a maiores tiñamos unha pequena cámara lenta activada na cámara, na cadencia dos fotogramas por segundo, non? Na cámara. E a maiores era a distancia a paisaxe urbana máis a altura de cámara. Eses tres parámetros conseguimos transmitir ou romper polo menos o que non quería César contar na súa película. Sí. Moi ben, É dicir, que foi algo para mí moi enriquecedor, primeiro traballar con César, porque para mí, un home que é un cineasta que ten unhas ideas maravillosas, ten unha cultura super potente. E é un poeta tamén. E é poeta tamén, ten varios libros publicados como poeta e de feito fai a Foreign Song porque ten unha gran influencia a través de Wallace Stevens na súa poesía. Sí, non? sí. Pero a verdade é que foi todo un privilexio, un luxo e para mí un aprendizaxe, un coñecemento de outras formas de narrar que a imaxe moi diferentes das que viñan. Sí. E tes algún director de fotografía que é referente para ti no teu traballo? Sí. Pois sí, teño un referente que é un director de fotografía clásico, que é Sven Nykvist, e sobre todo reviso 3 películas cada vez que arranco un novo proxecto, non sei, porque me dá moita tranquilidade e sempre saco algo en limpo, aínda que sexan proxectos que nada teñen que ver con estas 3 películas, que son 3 pelis que fixeron Ingmar Bergman e Sven, que son Persoa, A vergoña e Paixón. E hai un director de fotografía moi coñecido, un histórico, Vittorio Storaro, que o mellor non é un teu referente, pero el dixo unha vez que o cine é a luz. Estás de acordo con esta afirmación? Sí, por suposto. Vittorio Storaro é un referente dentro da cinematografía e estou de acordo coa súa gran afirmación que a luz é o cine e o cine é a luz. E, de feito, hai unha película del que, como casi todas, pero hai unha en concreto dirixida por Bernardo Bertolucci que se titula El conformista, que é outra obra a revisitar continuamente. Pero tamén engadería algo ao que di Bernardo Bertolucci, Vittorio Storaro, se me permite, Vittorio, que tamén a luz non ten que estar presente. Se non ten que estar presente, sempre a historia. Sí, moi ben. Pues eu creo que con esta afirmación pues podemos rematar esta conversa. Moitas grazas e cando queres voltar aquí ao plató de Cinefilla xa sabes que é a túa casa, que estás tamén traballando xa en outros proxectos, así que estamos abertos aquí por falar contigo cando queres. Pues moi amable, Simone, moi amable a todo o equipo de Cinefilia e é un placer virvos visitar. Grazas. Un placer. E agora imos a repasar xuntos a cartelera do cinema comercial e a nosa axenda de festivais galegos.
Muchas gracias a todos y a todas por seguirnos. Vémonos la semana que viene, aquí en Telemiño. Mientras tanto, como siempre, buone visioni!